Neste vídeo imos ver como podemos facer os traballos na aula virtual e subilos ás tarefas. Así que imos probar, xa estamos dentro da aula virtual, entramos con o noso usuario e contrasinal e aquí á esquerda pois vemos os cursos nos que estamos matriculados. Imos probar con proxectos de cuarto. Vale. Vemos as diferentes materias, recursos, actividades e aquí temos unha tarefa. Hai tres tipos de tarefa en función de como podemos subir os traballos na aula virtual. Unha vai ser a que vexamos agora mesmo, que se trata de escribir nunha caixa de texto. Outra que implica facer unha tarefa e subir unha foto. E outra que implica descargar un documento digital e volver a guardar ese documento digital na tarefa, pero en formato PDF. Así que imos ver como faríamos estes tres tipos de tarefas. Imos coa primeira. Temos esta tarefa, clicamos sobre ela e a ver que nos manda facer. Como mellorarme a min mesmo ou a min mesma. Esta tarefa vai a ser para facer un debate. Realmente xa vimos un poquinho na clase e quen queira pode facela desde casa. Temos unha imaxe, unha infografía e nos di escribe a túa opinión sobre esta infografía. Como aquí se ve pequeniño, podedes descargala no vosso ordenador para vela máis grande e para reflexionar sobre ela. Unha vez que xa reflexionamos sobre ela, nos pregunta en que crees que es moi bo ou moi boa e en que crees que debes mellorar. Escribe na caixa de texto. Pois sigo baixando, se supón que eu xa vin a imaxe, xa pensei, incluso puiden anotar nun caderno as ideas e agora vou a engadir a entrega. Podo tamén enviar un ficheiro, pero na tarefa me decía que esta vez escribira no texto. Aquí, na caixa de texto, aquí teño texto en liña. Moi ben, pois aí vou a escribir. A min paréceme que son moi boa en o que eu considere, pero debo mellorar en, pois, outras cousas. Vale? Entón, reviso que o que escribín está ben escrito e que non quero engadir nada máis e gardo os cambios. Moi ben, pois xa tería a miña tarefa entregada. Que acontece se resulta que me acordei de algo máis e quero modificalo, quero cambialo? Pois volvo outra vez á tarefa e editar o meu envío. E como vedes, tedes aquí a tarefa de novo para poder cambiar o que vos consideredes. Vale? E volvemos a guardar os cambios. Xa teríamos a tarefa de escribir na caixa de texto lista, feita e entregada. E a miña mestra me tería que contestar pois nos vindeiros días, a ver que tal o fixen.